Quizás esos penedos que máis chamaron a atención dos nosos antepasados a hora de poñerlle un nome son aqueles nos que a natureza esculpiu a pedra de tal maneira que acabaron dando pois formas de persoas, de partes do corpo, de animais ou de obxectos. Son as chamadas pedras figurativas que nos deixaron nomes ben curiosos por toda Galicia. Evidentemente hai que ter en conta que os parecidos das pedras se sacan ollándoos desde unha determinada perspectiva. De feito, acontece a miúdo que unha mesma pedra pode levar dous nomes dependendo desde onde se mire, non? É o caso, por exemplo, dunha pedra que está no cumio dun monte que divide Galicia e Portugal, no concello da Mezquita, que os veciños da Canda, desde a súa perspectiva, chamanlle a fraga da perdiz porque se semella a esta ave. E os veciños da Vila Bella, desde a súa perspectiva, chamanlle a fraga da pestana, porque desde ali, desde a súa aldea, pues, semellalle un ollo cunha pestana ben longa. Calquera persoa que se achega ao Pindo, pois na ruta de senderismo que hai de ascensión a Moa, atopará unha figura pétrea que ten forma humana que se chama o xigante do Pindo. Por exemplo, no concello da Merca hai unha pedra que lle chaman a pedra dos ollos, que ten como uns buracos con forma de ollos que teñen auga todo o ano. Ou, por exemplo, no concello da Mezquita temos a fraga do Carallozo, que non podía ser de outra maneira, con ese nome ten forma fálica. Oxe, atopámonos aquí no concello de Lousame, na parroquia de Tállara, e temos detrás nosa unha pedra cun nome ben fermoso que é o Can Doente. A vista está que a forma da cabeza dun can é o que lle dá o nome. O adxetivo doente pode ser por varias cousas, non? Tendo en conta a cantidade de centos de anos que debe levar aí inmóvil, eu creo que o que está doente ca fame. Ben falado. Embutido feito de carne de porco e moito pemento. Chourizo. Perna do porco, salgada e curada. Xamón, ves como sabes? A historia do nome da pedra que lle acabamos de contar é ben bonita. Porque a feitura das pedras, igual que a feitura das fincas e dos terreos, moitas veces lévanos a darlles un nome. E ás veces a inventar unha historia para xustificar ese nome. E chegados aquí, claro, moitos estudantes espabilados estánse preguntando, pero non quedamos en que a relación entre as cousas e o nome das cousas era arbitraria. Non quedamos en que o signo lingüístico era arbitrario. Eu dígolles, sí, arbitrario nas palabras bimilenarias ou trimilenarias que cambiaron tanto de aspecto que xa non se percibe a motivación. Pero, en cambio, nos nomes dos alcumes, que son as palabras máis recentes creadas por nós, aí vese ben que a motivación é transparente. A todos nos gusta saber que significan as palabras, e por iso a vostedes lles gusta tanto que nós expliquemos cal é o significado dos nomes de lugar, dos ríos e dos montes. Pois seguiremos. Abor.